Presidenta. Boa tarde, señora conselleira. Temos hoxe aquí un problema dramático, dado que na cofradía en Boiro estáse vivindo unha situación de enfrontamento non só entre as mariscadoras, senón entre todos os membros que conforman a cofradía. Unha situación que ven dada porque o colectivo de mariscadoras no seu día querían mellorar as súas condicións de vida e plantexaban a necesidade de evolucionar a actual normativa e transformar o que eran as vigilancias obrigatorias noutro modelo que respondese máis á súa realidade. Unha realidade onde 2 de cada 100 mariscadoras son menores de 30 anos, polo cal estamos con un colectivo que está preto das 4.000 persoas que están xa nunha idade bastante avanzada. Esta situación que se está dando podría ser exemplo do que se está vivindo en todo o sector, dado que está sometido, por exemplo, a que nas cofradías non se celebran eleccións dende hai, nalgúns casos, máis de 7 anos. Dado que, por exemplo, a actual directiva, a actual presidenta, pois acaba de someterse a unha moción de censura donde tuvo en contra 91 votos e a favor 48 e aínda así se mantén na súa situación, a pesares de que tamén xa caducou a vixencia do seu mandato e aínda non se dá evolucionado. Dentro deste contexto, a Consellería, en vez de mediar, en vez de tomar medidas para intentar normalizar dita situación e, efectivamente, tratar de darlle unha solución á demanda das mariscadoras, no que está é a defender as actuais directivas e, aínda encima, amparando unha serie de expedientes e medidas coercitivas que están sembrando o pánico entre as mariscadoras, dado que, por un lado, se as amenaza con sancións entre 90 e 600 euros e, polo outro lado, pois, algunhas xa están a ser expedientadas de xeito que perden o seu dereito a traballar durante 6 meses. Por lo tanto, é unha situación insostible que a actual Consellería está amparando. E eu xa non lle pregunto se é que ten pensado tomar algunha medida para intentar canalizar e solucionar esta situación, senón máis ben se ten pensado adoptar algunha medida para permitir que os lexítimos intereses das mariscadoras teñan cabida na situación actual e se plantese algunha solución. Moitas gracias. Moitas grazas. Cumprir a lei, señora conselleira. Que maneira de actuar. Indolente cos máis débiles, sumisa cos poderosos. Lémbrase daquela desviación de cartos da Unión Europea dun conocido presidente da Federación de Cofradías que tivo que devolver 84.000 euros? Lémbrase. É así como fai cumprir usted a lei? É así como fai cumprir usted a lei e a responsabilidade cando na cofradía a Fiscalía ten levado a cabo unha denuncia que fala de presuntas irregularidades como doble contabilidade, apropiación indebida, malversación de caudais públicos, vender marisco sobrante en vez de devolvelo ao mar, usar vehículos da cofradía para asuntos particulares, vender incluso maquinaria da propia cofradía, falta incluso de transparencia contables e pagos ficticios? Esa é a aplicación que fai vostede de cumprir a lei? Efectivamente, usted está a cumprir a lei cos máis débiles e cos máis débiles está facendo que xente que vive dun salario miserable, que estea na casa sin poder faenar. Ese é o principio básico. O principio básico de calquer traballador é ter dereito ao seu traballo. E usted sabe que as vigilancias non son obrigatorias. Vostede sabe que as vigilancias deberían estar sometidas á aprobación da Asamblea Xeral e non foi aprobada en tal Asamblea Xeral. Polo tanto, conculca dous dereitos fundamentais: o dereito ao traballo e o
o dereito, como non, o dereito de ter capacidade para elexir libremente ao... Moitas grazas, señor Rodas. Moitas grazas. Réplica da conselleira do Medio Rural e do Mar.